Ben, xa estamos todos. Daquela, se vos parece, comezamos e damos inicio á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 28 de outubro de 2020. Señor secretario, ten a palabra. Bo día a todos e disculpad a demora por problemas informáticos, tiven que reiniciar o equipo. Comezamos coa orde do día. Bueno, en primeiro lugar, temos a aprobación das actas das sesións anteriores. Ben, Supoño que todos as recibiste, vale. punto seguinte. Punto seguinte, bueno, estou abrindo a convocatoria, en todo caso, é dación de conta da resolución da alcaldía. No punto seguinte. Sí, punto terceiro. Vale. Un segundinho, María, que estou Sí, cargando... perdón. Non, que estou cargando a orde do día para podela seguir. Un momentiño que mentres me... Aquí. Non sei se ledes a proposta vos ou explicades ao voso voceiro. Sí. Non a vemos, eu non a vexo, Adrián. Agora sí. Agora sí. Vale. Aquí está a proposta. Vale, se o queredes ler ben, se non a leo eu, como que irades. Isto non hai... Pero que estamos? En que punto estamos, Adrián? Estamos nos días de festa local. No punto terceiro. Sí. Vale, no, pois daquela ten a palabra o voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, para elaborar o calendario laboral correspondente ao ano 2021, todos os concellos temos que designar dous días festivos de carácter local para engadir aos dous festivos designados pola comunidade autónoma e aos 10 festivos designados polo Estado. Por lo tanto, como ven sendo habitual no noso concello, a proposta sería designar como festivos locais para o ano 2021 o 16 de febreiro, martes de Entroido, e o 16 de agosto pola festividade do San Roque, o noso patrón. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, non temos nada que dicir, estamos a favor, obviamente, polo que dita a tradición e polo que dita a lógica. Sen máis. Grazas. Voceira do Partido Popular. Voceira Popular, ten o micro pechado. Grazas, señora alcaldesa. Perdón, non temos nada que engadir, foi un asunto que xa tratamos na Xunta de Portavoces e xa transmitimos pois o noso acordo e o noso apoio, polo tanto, nada máis que engadir e moitas grazas. Grazas, pois daquela queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Vale. O punto seguinte da orde do día é a aprobación do texto proposto do convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano da Coruña. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Traemos a este pleno o convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano da Coruña. O transporte colectivo non só se configura como un servizo público, tamén contribúe á reducción da contaminación e da congestión. Coruña, Arteixo, Cambre, Culleredo e en Oleiros.
No ano 2010 formalízase un segundo convenio no que entramos Betanzos, entre outros concellos, e despois de varias prórrogas chegamos a este terceiro convenio, no que unha vez máis súmanse novos concellos aos que xa estábamos, como poden ser a Laracha, Carballo, Cerceda, Miño, Oza de Sousa ou Órdenes. Despois de analizar este novo convenio, podemos falar del como un convenio continuista e heredeiro dos anteriores, con diversos matices que o poden mellorar. E creemos, en resumen, que é un bo convenio tanto para Betanzos como para os betanceiros. Por todo isto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a formalización do convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano da Coruña enviado pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade ao Concello de Betanzos, que permita mellorar o desenvolvemento do transporte metropolitano como medida de fomento da mobilidade sostible, consignar nos orzamentos de 2021, 2022, 2023 e 2024 os importes necesarios, en concreto 60.685 euros, para facer fronte aos gastos que implica a execución do gasto plurianual, tal e como se manifesta no artigo 174.5 por non cumprir coas porcentaxes indicadas no artigo 174.3. Segundo, comuníquese certificación de acordo á Xunta de Galicia para que o comunique ás partes asinantes do convenio aos efectos oportunos. Terceiro, facultar á alcaldesa para cantas xestións resulten precisas para a execución do presente acordo, así como a formalización do convenio en representación legal do Concello, artículo 21.1 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de régimen local. E cuarto, publíquese o anuncio do presente acordo no tabuleiro de anuncios e portal de transparencia municipal, en publicidade activa de información municipal de conformidade coa legislación estatal e autonómica. Nada máis desta primeira intervención. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como ben dicía o señor Lagares, a cuestión do transporte público é unha cuestión, obviamente, que serve para articular o país e que serve para mellorar as cuestións ecolóxicas, medioambientais e mesmo de mobilidade das clases, sobre todo máis baixas, aquelas que non poden dispoñer dun vehículo propio. Non obstante, nestes convenios non se regulan unha serie de cuestións que non nos parecen fundamentais. A primeira, trátase dun convenio que só regula o transporte por estrada. No noso concello, así como noutras zonas da comarca das Mariñas, temos unhas infraestructuras ferroviarias que, aínda que están case sen utilizar, aí están, que deberían ser incorporadas a este convenio, tamén ser recollidas como parte da mobilidade metropolitana ou da mobilidade comarcal. En segundo lugar, é un convenio que só regula o transporte coa Coruña. A comarca queda completamente isolada, non se contempla ningún tipo, non se recolle ninguna medida que regule a mobilidade co resto da comarca natural de Betanzos, que é a comarca das Mariñas. É dicir, imos poder seguir indo aos xardíns de Méndez Núñez, mas non imos ir de ninguna maneira a Coirós ou ao centro de Abegondo. E por último, este é un convenio o que os concellos se van a escribir sen ningún tipo de plan. É dicir, non sabemos que liñas se van a regular, non sabemos que servizos se van a ofrecer, nin que proxecto de mobilidade hai para todos os concellos que se ascriben. É dicir, moitos veciños da comarca vanse poder mover por unhas liñas que descoñecen, poderemos nos ascribir os veciños de Miño ou de Betanzos, máis os de Paderne, que están a medio camiño non. É dicir, non hai un proxecto claro para este convenio. Non obstante, consideramos que todo o anterior é importante, mais non nega esa mobilidade, esa mellora na calidade de vida para aquelas clases máis baixas, que son as que fundamentalmente utilizan este tipo de transporte, e por iso imos estar a favor desta proposta. Moitas grazas. Voceira do Grupo Popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois evidentemente todo o que sexa favorecer a mobilidade da nosa veciñanza e incrementar os servizos, as liñas, así como o transporte, evidentemente, tanto a Coruña como a Ferrol, todo o que sexa facilitar aos nosos mozos e as mozas coa tarxeta Xente Nova esas viaxes de balde,
E tamén, pois, a todos e a todas as veciñas que son usuarios e usuarias da tarxeta de transporte metropolitano, que son casi preto de 8.000, evidentemente, pois a aportación do Concello de Betanzos a este plan de transporte é moi importante pois para favorecer, como decía, a mobilidade e tamén pois todos esos aforros que sabemos que se están producindo, que se producirán tamén pois no novo plan de transporte metropolitano. Polo tanto, o noso apoio e nada máis que engadir. Moitas grazas. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Un pouco que engadir, agradecer o voto favorable dos dous grupos e nada máis. Voceira nacionalista, quere engadir algo? Sí, un último punto que se me quedou aí no aire. Obviamente, un convenio deste tipo igual debería vir acompañado dunha mellora das infraestructuras do Concello de Betanzos. Por exemplo, a día de hoxe carecemos de marcasiñas en todas as paradas. A parada da biblioteca está como está. Carecemos de lugares para a venda de billetes, etcétera, etcétera, etcétera. Grazas. Voceira popular, quere engadir algo? Nada máis que engadir. Moitas grazas. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación. A ver, se queredes, non sei se queredes, vou relatando nome ou queredes que fagamos por grupos, quizás para facelo máis enxelo. Dame igual, se alguén ten algo que dicir que diga que vota en contra ou que... Facémoslo por grupos para facer un pouco máis rápido e dinámico que outra vez. Vos parece? Claro, por ser online, digámoslo así, pois non sei, podo preguntar, veña, pois o grupo PSOE, favor, contra ou abstención. Voceiro, bueno, a Sí. favor. Favorable, evidentemente. Vale, o grupo do PP Favorable. e o grupo do BNG. A favor. Vale, por unanimidade, entón. Ben, pois este punto queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a solicitude de incoación de expediente de reequilibrio económico do contrato de concesión do servicio de xestión das instalacións deportivas do Carregal. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o que se trae hoxe a aprobación este pleno telemático de correñecemento das cantidades deixadas a percibir pola concesionaria das instalacións deportivas do Carregal, Iniciativas Turísticas e Deportivas SL, pola nova autorización do IPC. Como ben saben, esta actualización de prezos foi solicitada pola concesionaria a finais do pasado ano. Solicitude a que, tal e como establecen os pregos de condicións do contrato administrativo, a concesionaria ten o seu dereito. Como ben saben, para iso, este pleno xa acordou en xaneiro do presente ano a modificación da taxa pola prestación de servizos nas instalacións deportivas municipais. Modificación que supuxo un incremento do 4,20% nas taxas no período establecido desde o 1 de setembro do ano 2016 ata o 31 de decembro do 2019. Esta cantidade deixada a percibir e corroborada tanto polos servizos municipais como por parte da empresa concesionaria suman un total de 31.997,94 euros máis IVA. Por tanto, é a vista do informe favorable de intervención municipal, así como da presentación da factura por parte da empresa concesionaria e tamén conforme o establecido no artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, aprobado polo Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, o que suscribe propoño a seguinte resolución. Primeiro, aprobar o recoñecemento de crédito correspondente á factura emitida por Iniciativas Turísticas e Deportivas SL por importe de 38.717,51 euros e segundo, notificarlle esta resolución ás persoas interesadas, así como comunicarlle aos servizos municipais afectadas. Nada máis polo momento e grazas. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra.
Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, este é un problema de modelo, obviamente, un problema de xestión dos servizos públicos. Apóstase pola privatización e as empresas, obviamente, nunca van perder. Entón, claro, se privatizamos os servizos, agora resulta que todas as betanceiras, sexan usuarias ou non dos servizos que esta empresa nos ofrece, imos ter que asumir os 40.000, os case 40.000 euros que van repercutir nos petos de absolutamente todos, sexamos usuarios ou non. Nos consideramos que as veciñas de Betanzos non teñen por que asumir as perdas dunha empresa. Máxime nunha situación como a que estamos a vivir. Con 40.000 euros poderíamos asumir moitísimos gastos nunha situación como a que a pandemia nos está a ocasionar. Máxime se falamos de todas aquelas taxas que durante o peche da piscina non se estiveron a ingresar polo Concello. É dicir, unha cantidade inxente de diñeiro que podería ser utilizado onde realmente é necesario. Isto é un problema de modelo, un modelo totalmente contrario ao que o BNG defendeu sempre. E xa, para rematar, unha última pregunta. Este ano todo indica que o IPC vai ser negativo. Daquela, imos reclamar a ITUDE que nos devolva diñeiro, tendo en conta ese IPC negativo, porque sería de xustiza, non? Se estamos a asumir uns gastos motivados por un IPC positivo, tamén deberían asumir esa empresa un IPC negativo, non é? Grazas. Grazas. Voceira popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Perdón, voceiro popular. Claro. Ben, gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, o problema que temos o problema que se nos plantexa hoxe non é un problema de modelo da xestión directa ou indirecta. Obviamente, do que se trata é dun concepto que ven reflexado, ademais, no propio pliego de condicións da actualización do IPC, o cual non ten nada que ver o tipo de modelo que estamos a tratar. Hai un concepto que ven reflexado no pliego de cláusulas, como así se establece, e evidentemente hai que actualizar ese IPC en referencia ás tasas. Non é un problema que veña de reclamado do ano pasado, é dicir, esta reclamación, porque vemos na documentación, xa foi feita, creo que en setembro ou en outubro do ano 2017, unha actualización do IPC, que así consta, como acabo de dicir, no pliego de condicións, e evidentemente que a administración ten que abonar agora pasados estes 3 exercicios. Na documentación que se nos presenta, obviamente, pon que a indemnización, ou entre comillas, a indemnización que se va a establecer para este pago é a través do concepto de subvención, se nos reflexa, ademais, pode ser un concepto de subvención a través de indemnización ou outro tipo de subvención. Entendemos que non vai, no futuro, a repercutir negativamente a concesionaria que se faga este reequilibrio, por decirlo de alguna maneira, de forma negativa para a concesionaria. E unha anotación a maiores, dicía o voceiro de goberno, as propostas a aprobar, habla do recoñecemento, creo que tamén estaba, non sei se a mellor é que non entendín o principio, pero falta tamén unha proposta que reflexar na documentación, que é iniciar o expediente de todo isto. De momento nada máis e moitas gracias. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, do BNG, decirlle que o prego de condicións simplemente habla de incrementos, pero bueno, eu creo que como se trae esta proposta de incremento, pois eu creo que tamén o seu grupo, ou calquera dos grupos que conformamos a corporación municipal, tamén pode traer a este pleno calquera proposta de modificación fiscal. Entón, no caso de que este incremento sexa negativo, pois o podemos debatir neste pleno e será analizado polos servizos económicos do Concello. Sen máis, pois indicar que isto non supón tampouco un parche ni un rescate a concesionario, senón que é un dereito que está recoñecido polo contrato administrativo, en concreto polo punto 4 do prego de condiciones, tal como mencionou o portavoz do Partido Popular, nada máis que engadir. Grazas. Grazas. Voceira do BNG. Moitas grazas, señora alcaldesa. A vostede preocupanlle os dereitos das empresas e a min preocupanme os dereitos das betanceiras e dos betanceiros. De todas as maneiras, como vostede ben me suxire,
fareino e debatirémolo, chegado o seu momento, por suposto, se se producir esta circunstancia, non o teña vostede en dúbida. Obviamente estaremos en contra e non teño máis que engadir. Grazas. Voceiro popular. Sí, bueno, non recibín contestación, yo creo que non quedou claro. Na documentación que se nos adxunta, entendemos que hai dúas propostas, non? A que se manifestou un principio que era aprobar ese reconocemento extrajudicial para poder abonar a cantidade así estimada na documentación, pero hai tamén unha proposta que é iniciar o expediente. Non sei se a votación vai por separado ou se as propostas son diferentes ou que ao final queda fora da... Non sei se alguén me pode... Comento se vos parece que tramite o expediente. A denominación do expediente quedou un pouco de cando se iniciou o expediente inicial, que quedou a denominación de cando a solicitude, se fez a solicitude por parte do interesado, entón quedou como solicitude de iniciación do expediente, pero neste caso, se fixemos os trámites iniciais e probablemente os mandamos toda a documentación, era a documentación previa. Entón, o que sería a última proposta sería, o que vou compartir nesta pestaña, que sería simplemente aprobar o recoñecemento do crédito. O que sería a iniciación, os outros temas, digamos que xa se realizaron anteriormente e agora o que se pretende facer simplemente é aprobar o recoñecemento porque eles, nos fixemos o informe de intervención, este informe xurídico, se comprobou que a cantidade solicitada coincidía co que era, que son os 38.717,51 €, e posteriormente presentaron a factura co IBE, que era como se solicitaba no informe de intervención. Entón, como coincidía o solicitado co informe de intervención, se recoñeceu, e agora a proposta é aprobar o recoñecemento. Quizáis levou un pouco a dúbida polo título e todo, pero simplemente o que se pretende aprobar é o que tedes na pantalla neste caso. O sea que non é outro. E disculpade porque o título se trasladou desde a iniciación do expediente, non quedou moi claro tamén por iso. Grazas, secretario, pola explicación. Que se proceda á votación. Se vos parece, facemos igual que fixemos antes, o PSOE. A favor. O grupo do Partido Popular. Favorable. E o BNG. En contra. Ben, queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista, do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Voceiro popular, ten... Unha cuestión en relación a lo que va a mencionar o señor secretario. Evidentemente, entendemos que a primeira proposta que hacía referencia queda fora. Entendo que o título da proposta que se nos trae, que era un inicio evidentemente de reequilibrio económico, non ten absolutamente nada que ver ca proposta que acabamos de aprobar, que é a reconocimiento extrajudicial. O digo porque o que estábamos a tratar precisamente non é un reequilibrio económico, senón que é unha indemnización por actualización de taxa do IPC non feitas durante os anteriores exercicios. Efectivamente, é erróneo o título. Vale, correcto. Moitas gracias. Grazas. Ben, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte sería o punto sexto, aprobación do expediente do contrato mixto de obra suministro para a renovación do alumeado exterior das parroquias de Santiago de Betanzos, de Santiago de Requián e Santo Estevo de Piadela. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, tal e como se falou na anterior sesión plenaria, varios plans de aforro enerxético. Neste que hoxe presentamos, elaboramos un proxecto consistente na renovación das instalacións de alumeado exterior nas parroquias de Santiago de Betanzos, Santo Estevo de Piadela e Santiago de Requián. O proxecto ascende a un importe de 1.037.000 € para que o seu cofinanciamento solicitamos ao IDAI unha subvención dentro do programa de axudas a proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do programa operativo FEDER de crecemento sostible 2014-2020, concretamente na medida 6. Renovación das instalacións de alumeado, iluminación e señalización exterior. Este organismo concedeunos unha axuda por importe de 829.696 € e, a continuación, iniciaron os trámites administrativos oportunos e necesarios para licitar o contrato. Consistentes estes nunha primeira fase na que se redactou o proxecto definitivo
e a posterior elaboración dos pregos administrativos e técnicos que recherán a contratación. Este proxecto recolle a sustitución de 1033 luminarias convencionais por outras con tecnoloxía LED, tamén programadas para que teñan unha reducción do 30% da potencia desde as 24 horas ás 7 horas. Isto tradúcese nunha previsión de 63,64 kW de reducción de potencia e unha reducción anual do consumo de enerxía eléctrica duns 326.230 kWh, o que representa o 59% do consumo actual dese conxunto de luminarias e o que significan uns 130.000 kg de CO2. A situación son a Avenida Juan García Navei, Paseo Ramón e Pablo Iglesias, a Rúa Saavedra Menese, Calera, Xudeos, Irmandades da Fala, Poeta Manuel María, o Camiño dos Caneiros e os lugares de Vila de Suso, Piadela, Guiriade, Viluxe, Montellos, Requián, Xanrozo, As Cortiñas, Agraña, Infesta, Farragoto, o Coto, o Camiño Real de Infesta, a Estrada de Curtis e Casas Novas en Infesta. O proxecto recolle dous lotes de obra dos importes de 500.352 euros e 505.005 euros respectivamente, e ao ser estes importes superiores aos 220.000 euros, o proceso está suxeito a regularización harmonizada, polo que o órgano de contratación é o pleno da corporación. Por todo isto, propónse a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o expediente de contrato mixto de obra suministro para a mellor eficiencia do alumnado público das parroquias de Santiago de Betanzos, Santiago de Requián e Santo Esteban de Piadela para o paso a unha economía baixa en carbono no Concello de Betanzos, dividido en dous lotes e dentro do programa de subvencións a proxectos circulares de entidades locais. Segundo, aprobar o gasto plurianual para os exercicios 2020 e 2021 por un importe total de 1.005.357,63 euros, a cargo da aplicación orzamentaria 165/619.00, Código de Proxecto 2022-08 e retención de crédito con número de operación 2202000331 de conformidade ao informe de fiscalización emitido por intervención. E terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e os de prescripcións técnicas que recherán ao contrato, así como os actos e trámites anteriores. Ademais, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, publicar o anuncio de licitación no Diario Oficial da Unión Europea, deixando constancia no expediente da data de envío do anuncio de licitación. Quinto, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación, en particular o prego de cláusulas administrativas particulares e o de prescripcións técnicas, así como os membros da mesa de contratación, e publicar a súa composición no perfil do contratante. Sexto, dar traslado da presente resolución aos distintos servizos administrativos da Corporación e dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre en cumprimento do disposto no artigo 42 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Nada máis nesta primeira intervención. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como ven sendo habitual, seguiremos a nosa liña de apoiar todas aquelas medidas que vayan encaminhadas ao aforro enerxético, apoiamos todas aquelas cuestións que teñen que ver coa mellora das instalacións encamiñadas a unha finalidade máis ecolóxica, mas tamén nos gustaría que nesta liña se adoptasen outra serie de medidas que tamén teñen que ver coa eficiencia enerxética, como aumentar as zonas verdes ou apostar polas cooperativas verdes, etc. Non teño máis que dicir, estaremos a favor e grazas. Grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como é de forma habitual desde este grupo, pues todo o que sea mellorar as infraestructuras, neste caso as parroquias de Santiago, de Requián e de Piadela, pues obviamente vamos estar sempre a favor. Mais é claro, pues cando encima non é só renovar unha instalación que acaba de describir o voceiro do goberno, senón que ademais vai supoñer tamén pues un aforro nas arcas, evidentemente, do Concello, co cual o noso voto vai ser favorável. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Nada máis que engadir, agradecer o voto favorable dos dous grupos que así o manifestaron e incidir que vamos a seguir traballando nesta liña. Estamos a punto de finalizar un proxecto do que falamos no
pleno anterior, que dan uns detalles no casco histórico na zona de Nosa Señora, e a continuación esperemos que esta licitación saia para adiante o máis rápido posible, que gañaremos en saúde e en economía, posto que este tipo de iluminación, aparte de reducir as emisións de CO2, tamén está demostrado por estudos que o impacto sobre a saúde que a mellora da iluminación e a corrección do ámbito de luz é favorable. Nada máis que engadir e moitas grazas. Grazas. Voceira do BNG, algo que engadir? Voceiro popular, algo que engadir? Ben, pois, perdón, señor secretario, entendo que este punto queda aprobado por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. Disculpe, señora alcaldesa, quería comentar unha cousa que me estaba agora comentando a interventora, Sí. unha aclaración deste punto para que os saibades todos, que non quedou trasladado na proposta e gustaríame mostrárvolo para que os saibades, non é ninguna cousa negativa ni nada, é simplemente que está fiscalizado favorablemente, como podedes ver na pantalla, e bueno, é que o Pleno da Corporación que autoriza un gasto plurianual para estes exercicios, tal e como poño aquí, por un importe total de un millón de euros para financiar estes proxectos. Os lotes 1 e a distribución que se indica a continuación suporá unha alteración do límite do 70% ao 94%. Bueno, recalcou unha interventora que vos lo dixera explícitamente para que os saibades. Non afecta especialmente, pero bueno, que os saibades que eso, é por un tema de gasto plurianual, ainda que está financiado polo IDAE, por suposto. Pero bueno, que me gustaríame aclararlo para que quede explícitamente, neste caso, explícitamente dito. Señora alcaldesa, ¿puedo intervenir? Moitas grazas. Sí, claro. Simplemente es decir que es el órgano competente para la alteración de estos límites. La Ley de Haciendas Locales establece un límite del 70%, pero permite que el Pleno, que es el órgano competente, haga la alteración de estos límites a la hora de distribuir el crédito. Simplemente es eso. Pero sí que debe de quedar claro que es el órgano competente, el Pleno. Nada más. Muy bien, muchas gracias. Ben, pois tras esta aclaración pasamos ao punto seguinte. Señor secretario, tengo o micro apagado. Vale, gracias. A aprobación, o punto seguinte, o punto sétimo, a moción do BNG sobre o pequeno comercio. Grazas. Voceira do BNG ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como todas aquí presentes sabemos, o pequeno comercio é un sector estratégico na nosa vila, tanto polo número de negocios que están abertos como polo importante contingente de veciños que emprega. Betanzos conta cun centro comercial aberto, que inda que é un modelo sen desenvolver, está presente como única alternativa viable para a supervivencia do pequeno negocio. Con esta pandemia deixósenos claro que o sector comercial posúe moitas necesidades, que ten moitas carencias e que compre ou necesita moitos apoios. Ademais, con esta crise sanitaria, somos máis conscientes que nunca de que as grandes superficies comerciais son perxudiciais, quizáis, para a nosa saúde, e quizáis os pequenos comercios a pé de rúa sexan máis seguros sanitariamente fronte a estas grandes zonas comerciais. As recetas que fomos utilizando ata agora non funcionaron, e, por tanto, pensamos que é necesario que se leven adiante outras políticas en beneficio do sector para baixar os gastos fixos que teñen estes negocios e tamén para que se incentive a veciñanza para utilizar a nosa rede de negocios municipais. Neste sentido, vimos propoñendo unha serie de medidas para dinamizar o pequeno negocio betanceiro, como graderos de reciclaxe ou o viveiro de locais en alugueiro. Unhas medidas que redundarían no beneficio de todo o comercio local, mas tamén da veciñanza.
e mesmo da Administración local betanceira. Ben, por todo o exposto, instamos ao Pleno da Corporación a adoptar os seguintes acordos. Instar o Goberno local a poñer en marcha un programa de betanzos polo consumo responsable que promova o consumo consciente e responsable, o comercio xusto e a soberanía alimentar con mocións prácticas e próximas para diminuir o impacto económico, social e ambiental da globalización no entorno local por medio de accións concretas como a edición dunha app con guía de responsabilidade, o fomento de grupos de consumo responsable, a edición dunha guía de circuitos curtos de consumo e potenciación dos mesmos con campañas específicas no mercado municipal, a organización de obradoiros de reciclaxe de refugallos domésticos como a elaboración de xarrós de reciclado ou a decoración de Nadal, entre outros, e a reformulación da política de compras de bens do Concello cara a este mesmo paradigma de consumo responsable. En segundo lugar, instar o Goberno local a poñer en marcha un plan de dinamización e impulso do comercio local, elaborando principalmente participadamente co sector, corporación e axentes sociais que contemple o desenvolvemento plena e implementación do Centro Comercial Aberto de Betanzos conforme o seu plan estratégico, a posta en marcha dun banco de local comercial e a posta en marcha dun mercado virtual que permita comprar en Betanzos a través de internet e poñer nas casas do cliente final o produto. En último lugar, facultar a alcaldía e concelleira en quen delegue a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir esta. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, una administración local tiene que tener entre muchas de sus funciones y obligaciones un objetivo claro, que ha de ser el de emplear sus recursos en cooperar, coordinar e impulsar planes, proyectos y medidas que favorezcan al comercio local. Objetivos que, en definitiva, deban ir dirigidos a la difusión y promoción de este tipo de comercio, del que estamos hablando, incluso acompañados de medidas de carácter económico y fiscal, adaptados lo máximo posible al contexto actual que estamos viviendo hoy en día, así como medidas también que favorezcan la vuelta de nuestro comercio local al centro de la vida económica y social de Betanzos. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular creemos que el Concello no solo debe apoyar al comercio con medidas o actuaciones puntuales, sino que ha de conseguir, a través de un plan integral, planificar a medio y largo plazo actuaciones para conservar y mejorar el pequeño comercio. Debemos dar no solo el máximo apoyo a nuestro tejido social, sino que debemos de ofrecerles más y mejores herramientas. Por tal motivo entendemos que esta moción que hoy trae el bloque a este pleno, así como ha traído en diversas ocasiones este grupo municipal, es totalmente constructiva y la apoyaremos. El Partido Popular de Betanzos siempre ha perseguido el impulso del comercio local, con un plan de dinamización y un paquete de medidas que potencien a nuestro comercio local, tal y como llevamos en nuestro programa electoral, y que también expusimos en las distintas mociones que se llevaron a pleno sobre este tema. Por tal motivo, la moción la vemos totalmente necesaria, sobre todo en estos momentos que estamos viviendo, y votaremos a favor. Nada más por ahora. Muchas gracias. Moitas grazas. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Efectivamente, coincidimos en que o comercio é un pilar fundamental na economía do noso municipio. O comercio é unha actividade en constante evolución que se ve especialmente afectado polos cambios sociais, políticos e económicos. E máis nestes momentos nos queda adaptarse aos novos hábitos de consumo, os novos formatos e as novas formas de venda. Perdón. Como ben saben vostedes, entre as atribucións da Xunta de Galicia en materia de comercio, formalización e asistencia técnica aos comerciantes ou asistencia aos concellos. Como en moitas outras ocasións, temos que ser os concellos os que tomemos a iniciativa neste senso na medida das nosas posibilidades. Afortunadamente, a Deputación da Coruña si tivo en conta as pymes e os autónomos e puxo en marcha o PEL Reactiva, un fondo para a reactivación económica e social da provincia, do cal o noso concello correspondéronos algo máis de 240.000 euros. O obxectivo é colaborar cos concellos en impulsar a actividade económica e emprego e contribuir a paliar no posible os efectos derivados da pandemia. Os centros comerciais abertos efectivamente nace para competir fronte aos grandes centros comerciais. Creemos que nas actuais circunstancias sanitarias debemos potenciar especialmente o comercio de proximidade e atraer os clientes cunha estética coidada e renovadora. Contan ademais cun valor dificilmente alcanzable,
como é a cercanía de trato e a conciencia de crear emprego local. Fala vostede, das luces de Nadal. Este grupo de goberno entende que as luces pasaron de ser unha mera decoración de rúas para converterse nun atractivo, tanto para os cidadáns como para os posibles visitantes, co obxectivo de impulsar as ventas. Onde vostede ve un gasto, nos vemos unha inversión para o impulso comercial. Recordamos, ademais, que son luces eficientes de tecnoloxía LED e baixo consumo. Refírese tamén á Semana da Torcillo do Pincho. Efectivamente, son dúas medidas puntuais cunha duración determinada, pero indiscutiblemente rentáveis para a nosa cidade. Así o manifestan e nos fan chegar os negocios de hostalería. O noso obxectivo, en o cal estamos a traballar, é elaborar un plan de acción que pretende conseguir tanto a fidelización dos clientes como a competitividade dos negocios e a revitalización de Betanzos como espacio social e participativo do cidadán. Para este obxectivo, creemos necesario un estudio previo da situación actual. Falase tamén na súa moción de distintas ideas ou iniciativas. Agradecemos as súas aportacións e concordamos con moitas delas. De feito, algunhas xa están en marcha e podo xa enumerar. Páxina web con un directorio comercial e enlace ás webs dos distintos negocios, normativa, trámites administrativos, axudas e subvencións, ordenanzas, mercados, tamén locais comerciais disponibles. É por iso que desde este grupo de goberno traballamos para a supervivencia e viabilidade do pequeno comercio, sempre contando cos distintos actores implicados, asociacións de comerciantes, hostaleiros, comercio en xeral e tamén cidadáns. Que o ideal sería que todo isto estivese en marcha, é certo, pero o importante esforzo que estamos a facer co Plan Reactiva, impulsado polo Concello de Betanzos, falamos dunha cantidade presupuestada de 150.000 euros, impide que xa estén en marcha neste momento. Creemos que hai cousas prioritarias e urxentes. Neste caso, axudar a todos aqueles negocios e autónomos que necesitan liquidez, entendemos que é unha urxencia. Nada máis polo momento. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Na parte final da súa intervención falou a señora concelleira de supervivencia. É certo, a maior parte do comercio local betanceiro sobrevive nestes momentos. Desde logo desviar o foco e pasar a pelota á Xunta de Galicia non vai solucionar nada. E o PEL activa da Deputación da Coruña supón un esforzo, supón unha axuda, mas é un parche no fondo, porque non vai solucionar a grande problemática a que se enfrontan hoxe por hoxe os comerciantes betanceiros e galegos. Só fai falta falar con eles un pouco para darse conta de que a súa situación neste momento é francamente negativa e que pouco apoio están a ter por parte das institucións que nos gobernan. O comercio pasa por unha situación tremenda e o apoio institucional debe estar presente de maneira continua e innegable. E ese apoio ten que ir máis alá das luces de Nadal. Realmente vostedes creen que o modelo Vigo vai solucionar a problemática do comercio local do Concello de Betanzos? Por que non apostan dunha vez por todas por desenvolver o centro comercial aberto do noso municipio? Por que non apostan porque Betanzos volva a ser a cabeceira comarcal e comercial de toda a nosa comarca? Moitas grazas. Voceira popular. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, en esta segunda intervención únicamente manifestar nuestro voto favorable, como dije anteriormente, y nada más. Grazas. Voceira do Grupo de Goberno. Gracias. Bueno, despois de escoitar a intervención, neste caso da voceira do Beñerá, quero decirte que a nosa pretensión non é desviar ninguna problemática a outra administración. O único que buscamos e pretendemos é a colaboración de todas elas. En canto ao modelo Vigo, non buscamos un modelo Vigo, buscamos un modelo Betanzos dentro das nosas posibilidades, que é o que nos están demandando realmente. E por eso que agradecemos as súas iniciativas, calquera aportación é ben recibida,
Pero, bueno, permítame recordarlle que o Goberno Municipal é consciente da problemática do comercio e traballamos para solucionala. Aportamos a máxima cantidade disponible no orzamento para axudar cos gastos urxentes e inesperados os que han de facer fronte ás pymes e os autónomos. Seguiremos mellorando o espacio comercial, rúas, mobiliario urbano, iluminación ou calquera outra actividade necesaria. E, ademais, buscaremos novas iniciativas, ademais das existentes, que impulsen a actividade económica. Sen máis que engadir, o noso voto vai ser favorable a esta moción que propón o BNG. Queremos e estamos a impulsar un plan dinamizador e, ainda que teñamos, o mellor, opinións diferentes en canto ás medidas a tomar, concordamos co espírito da moción. Nada máis ten a ver. Ben, moitas grazas. Eu, antes de pasar á votación, quixera facer un par de apreciacións. Evidentemente, dixo a voceira do Bloque Nacionalista Galego que o PEL reactiva da Diputación era un parche. Evidentemente, nin o PEL reactiva da Diputación, nin o reactiva impulsado polo Concello de Betanzos van a solucionar a problemática do pequeno comercio, pero sí van a axudar a pasar un momento moi complicado para todos os autónomos e autónomas, neste caso do noso municipio e no caso do programa da Diputación de toda a provincia. Nos creemos que eso era o que tocaba nun ano tan difícil como este, aínda que concordamos, como ben dixo a concelleira de Comercio, co espírito da moción e coa necesidade por parte do noso pequeno comercio de ter apoio de todas as administracións e por parte da administración local van a ter. Hai varias cousas en marcha e haberá máis, pero dentro das nosas posibilidades. Como decía a concelleira, este ano fixemos un esforzo inmenso para dotar de recursos ese reactiva que nos parecía imprescindible e que non lo sigue parecendo e co que estivemos de acordo todos os grupos e entendo que seguimos estando, pero creemos que no futuro, no presente e no futuro debemos a traballar noutras liñas, como algunhas das que se falan nesta moción e noutras. Nada máis, señor secretario, entendín polas palabras das tres voceiras que este punto se aproba por unanimidade. Perfecto. Ben, pois daquela pasamos ao punto seguinte. Moción do BNG sobre a reactivación da asistencia sanitaria presencial. Ben, voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, se algo puxo no foco esta pandemia, a pandemia da COVID-19, foi as costuras do sistema sanitario galego e deixou ben as claras que 11 anos de recortes están pasando factura a todos os galegos e galegas. A sanidade galega fai fronte a un dos peores momentos da súa historia, o persoal está sobrecargado de traballo, a sobrecarga da atención telefónica latente e palpable, os teléfonos están colapsados, o persoal soportando unha presión a diario tremenda, os profesionais son escasos, están ao límite, o seu esgotamento físico e mental é insoportable, e as demoras para acceder ás prestacións de todo tipo son cada vez maiores. Ademais, na nosa comarca a situación agrávase porque xa partimos nunha situación de base francamente negativa, con servizos con moi mal funcionamento como de pediatría, o de xinecoloxía, o de matrona, uns servizos totalmente saturados que nos obrigan a acudir á cidade da Coruña con moita frecuencia para recibir a atención sanitaria a todas as betanceiras e betanceiros. Desde o BNG creemos que é preciso desconfinar tamén a sanidade pública, como se fixo con tantos outros sectores da vida empresarial e laboral en todo o Estado español.
Por todo isto, solicitamos do Pleno da Corporación que se aproben os seguintes acordos. Instar a Xunta a realizar todas as accións precisas para activar a atención presencial en atención primaria para dar resposta ás demandas de atención pola COVID-19, mas tamén ao resto das patoloxías e rematar coas listas de espera neste nivel asistencial. Co persoal e as medidas de prevención de contaxios precisos para garantir unha atención sanitaria digna á poboación. Establecer protocolos claros e unificados para a atención presencial de doentes para toda a atención primaria. En segundo lugar, aumentar nos centros de saúde co número de profesionais que sexa preciso para permitir aumentar o tempo e a calidade da atención asistencial, así como incorporar as categorías profesionais imprescindibles para formar equipos multidisciplinares e prestar unha atención integral, psicólogas clínicas, terapeutas ocupacionais, logopedas, podólogos, etc. En terceiro lugar, aumentar os orzamentos destinados á atención primaria ata chegar ao 25%, no inmediato 200 millóns de euros. En cuarto lugar, modificar o decreto que regula as áreas e os distritos sanitarios para crear unha estrutura de xestión da atención primaria con capacidade de decisión orzamentaria e recursos humanos. E, en quinto e último lugar, publicar de inmediato a situación das listas de espera hospitalarias e poñer en marcha un plan de choque para reducirlas. Moitas grazas a todas. Grazas. Voceira popular ten a palabra. Voceiro popular, perdón. Sí, a todas e a todos. Tamén. Vamos a ver, nós, efectivamente, o noso grupo tamén detectou queixes neste aspecto. Efectivamente, hai un gran sector dos nosos veciños que están descontentos con esta forma de atención. Pero tamén temos que ter, nós principalmente temos confianza no sistema. É dicir, temos confianza na sanidade galega, pensamos que é unha sanidade da que estamos moi orgullosos, e temos confianza tamén nos profesionais da sanidade galega. Polo tanto, efectivamente, hai cousas pode haber cousas que non se poden facer de outra maneira, efectivamente. Ao mellor os centros de atención primaria son focos de infección secundaria. É o que digan os profesionais da sanidade, zapateiro teus zapatos. É dicir, si os centros de atención primaria o que o normal dos nosos veciños chama ambulatorios son un posible foco de infección secundaria, ou os PACs, que, por certo, os PACs non se chegaron a pechar nunca. Nunca se chegou a pechar ningún PAC. O que o común dos veciños chaman centros de urxencias. Os puntos de atención continuada, non se chegou a pechar ningún deles. Efectivamente, nós detectamos que hai un descontento con este sistema de atención telefónica, que pode ser moi mellorable, efectivamente. A mellor é que non se pode facer outras cousas. A xente que teña experiencia no goberno, na xestión, pois saberán perfectamente do que falo. Unha cousa o que se podería facer e outra cousa o que se pode facer. Polo tanto, nós, aínda detectando que efectivamente o sistema pode ser moi mellorable, pois o sentido do noso voto para esta moción vai a ser o da abstención. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Voceiro do Grupo Socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, para os socialistas a sanidade é un dos piares básicos do estado do benestar e sempre defendimos e defenderemos unha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade para a nosa cidadanía. Se ben é certo que a situación que estamos a vivir é unha situación totalmente excepcional e dun calado sen precedentes nestes tempos, tamén é certo que as múltiples reduccións do presuposto sanitario nos últimos anos implicou recortes de servicios asistenciais e do persoal ao servicio
da nosa comunidade, ben como recolle a moción do BNG e como manifestaba a súa voceira. Vimos como antes da pandemia o goberno autonómico pechou o paridoiro de Verín e vemos como agora, en plena pandemia, a Xunta acaba de decidir concentrar os sábados todos os servicios de atención primaria de pediatría na cidade de Lugo nun único centro de saúde, concretamente no centro de saúde de Fingoi. Pero non temos que ir hasta Lugo para corroborar estas situacións. Todos os veciños e todas as veciñas de Betanzos sufrimos nas nosas propias carnes a situación do Parque de Betanzos. Vemos como é prácticamente imposible que seixamos atendidos por teléfono para solicitar unha cita, o que provoca aglomeracións no centro. Vemos como ser atendidos mediante citas telefónicas estáse a provocar unha maior carga de traballo aos profesionais e na maioría dos casos, logo da chamada telefónica, teñen que dar cita presencial polo que se lles duplica o traballo. Vemos como os nosos maiores teñen que acudir aos servicios sociais municipais para que lle transmiten a cita para vacinarse, posto que para eles é unha verdadeira odisea. Falando de vecinas, usuarios que pediron cita 9 de outubro nos manifestan que van a ser atendidos o 2 de novembro. Vemos como non se cubriron vacacións de facultativos, especialmente nos meses de xullo e agosto. Vemos como hoxe mesmo, se queremos solicitar unha cita para o noso médico de familia, seremos atendidos de forma telefónica o día 3 de novembro, é dicir, 6 días despois, e probablemente logo nos terán que dar unha cita presencial. A que nos leva isto? Ao colapso de servicio de urxencias, ao non ser atendidos en tempo e forma en asistencia primaria. En resumo, o mundo ao revés. En vez de dotar aos centros con máis persoal para funcionar con mellores garantías e con mellor seguridade, a Xunta pecha centros os sábados. Ata fai pouco, o goberno autonómico criticaba a taxa de reposición que no seu momento aceptara baixo o goberno de Rajoy e agora ese mesmo Partido Popular vota en contra da súa supresión na Comisión de Reconstrucción do Congreso, que si foi quen de eliminar esta taxa e así se poderán contratar médicos para recuperar o nivel de persoal de fai 11 anos. Por lo tanto, se a Xunta quere, pode reforzar o persoal que permite o Estado por causa do COVID. Pode convocar todas as plazas posibles para poder ampliar as plazas de medicina na Universidade de Santiago. Se a sanidade pública é fundamental para o noso estado de benestar, máis o é nestes momentos, polo que é necesario e fundamental fortalecer a atención primaria, tal e como establecen todas as recomendacións. Neste senso, quero recordar que o Goberno Central acaba de destinar para Galicia 268 millóns de euros que serán complementados para mellorar o sistema sanitario, ademais de habilitar o maior número de plazas MIR de historia e desbloqueou a taxa de reposición para a contratación de persoal, tal e como incidín. Estamos totalmente de acordo co que formula o BNG na moción, polo que o noso voto vai a ser favorable. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Manifesta o voceiro do Partido Popular a súa confianza na sanidade galega e nos seus profesionais. É algo que nunca imos cuestionar desde o BNG. Desde logo, se a sanidade galega sigue ofrecendo un servizo con certa calidade, con certa dignidade, e grazas a eses profesionais que traballan a dobres turnos, horas e horas, cuns medios totalmente insuficientes, que teñen que soportar como se lles fan contratos de luns a venres e son despedidos os fins de semana, e que teñen que soportar unha inestabilidade laboral e vital tremenda sobre os seus ombreiros. Por non falar de todas aquelas xeracións de sanitarios galegos que están vendo toda esta situación desde o estranxeiro, porque si, tiveron que marchar porque no seu país non tiñan un lugar onde traballar cun mínimo de dignidade. Fala vostede de que os centros sanitarios poden converterse en focos de infección. Sí, tamén os centros escolares, os centros laborais das grandes empresas, e non por iso pechan as súas portas. É dicir, vostedes apostan porque a economía siga, mas non fan o mesmo coa sanidade. É certo, os centros de sanidade poden ser un foco. Claro que sí, porque non contan hoxe por hoxe cos medios suficientes para evitar ese tipo de problemática. Se estiveran ben dotados en canto a EPIs, en canto a mascarillas, en canto a todos os equipos de protección que necesitan, non serían un foco de contagio como si poden chegar a ser. Di vostede tamén que os PACs nunca se pecharon, non é certo. Eu mesma, como usuario do Servizo de Urxencias de Betanzos, asistín ao PAC por unha cuestión de saúde urxente, como o seu propio nome indica, e a porta estaba pechada.
Había que timbrar, había que explicar o motivo da miña presenza ali e logo sí, obviamente, con toda a amabilidade do mundo persoal de SEPAC me abría a porta, mais compre abrir de maneira literal, non metafórica, absolutamente todas as instalacións dos centros de sanidade galegos. Obviamente, os veciños de Betanzos e de toda Galicia están descontentos coa atención telefónica. Como non? É que esta non existe. É imposible, como usuaria, conseguir unha atención telefónica. Os teléfonos non se dan collido porque o persoal dos centros non dá abasto, porque as liñas telefónicas non estaban preparadas para este aluvión. Non hai xente que atenda eses teléfonos. Por que? Porque non teñen capacidade nin de medios nin de recursos persoais para facelo. Obviamente o sistema é mellorable, claro que sí, se contratan persoal, se apostan dunha vez por todas por unha sanidade pública galega, abran os centros e dunha vez por todas poñan todos os medios necesarios para mellorar a nosa sanidade, porque, ollo, cartos para mascarillas serigrafiadas con vacínate da gripe hai, pero para vacinas da gripe non hai. E iso é unha cuestión de prioridades, unhas prioridades que vostedes non atenden cando teñen que atender. Moitas grazas a todas pola súa atención. Grazas. Voceiro popular ten a palabra. Pois non moito máis que engadir, efectivamente, nós tamén estamos vendo esa situación, a situación que describe a voceira do grupo do BNG, a vemos perfectamente. Pero non é cuestión de palabras, é cuestión de buscar solucións. É cuestión de buscar solucións. Bueno, non vemos que haxa moita solución cando os profesionais e os técnicos nos din unhas determinadas cousas, pensamos que é o que é, efectivamente. Nese senso non moito máis que engadir, isto máis que reafirmar a nosa abstención neste tema. Moitas grazas, e nada máis que engadir. Grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, coincidimos plenamente que a nosa sanidade ten equipos humanos de moi alta cualificación, temos ao fronte dos centros de saúde a profesionais cualificados e capaces para levar adiante a sanidade, pero pola contra o goberno autonómico non está a asumir as súas competencias, en vez de utilizar os recursos que se están a dar dentro do goberno central para poder realizar máis contratacións para poder dotar de máis medios a nosa sanidade, o que están a facer é construir o relato para botarlle a culpa aos demais. A realidade cal é? Entre os anos 2009 e 2020 os orzamentos galegos recortaron cada ano 140 millóns de euros en sanidade. A realidade é que nese período perderonse 1.100 profesionais de atención primaria. A realidade é que Galicia ten a terceira peor ratio de médicos por paciente. A realidade é que Galicia ten a terceira peor ratio de enfermeiros e enfermeiras por paciente. A realidade é que Galicia ten a peor ratio de España de profesionais en saúde mental, psiquiatras, psicólogos e enfermeiros especialistas. A realidade é que Galicia ten as matroas por debaixo da media. Polo tanto, esta é a realidade e coincidimos plenamente na moción que formula o Bloque Nacionalista Galego e como para nós a sanidade pública universal e de calidade é un dos pilares básicos do estado de benestar, imos a votar favorablemente a esta moción. Grazas. Pois, señor secretario, que se someta á votación. Bueno, pois entón o grupo do Partido Socialista. A favor. O grupo do Partido Popular. Abstención. E o grupo do BNG. A favor. Vale. Ben, pois a moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. Punto 9, moción do PP para que o Concello de Betanzos se sume ao selo Concellos Emprendedores. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Traemos de novo a moción para que o Concello de Betanzos se sume ao selo Concellos Emprendedores.
A Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM, firmaron en outubro do 17 un convenio de colaboración para impulsar a creación do selo Concellos Emprendedores. Esta iniciativa, enmarcada dentro da nova Lei de Implantación Empresarial, ten como obxectivos contribuir á captación de investimentos para os concellos e para a Galicia no seu conxunto, fidelizar as empresas con necesidades de expansión e facilitar a creación de novas firmas. Para ser concello emprendedor, é preciso comprometerse a chegarlles ás empresas aos emprendedores máis simplificación administrativa, bonificacións de ata 95% no IBI, o IAE e o ICIO, para aqueles proxectos que impliquen nova implantación ou ampliación de empresas e existentes. Máis facilidades de acceso ao solo industrial, concesión das licencias de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais desde que dispoñen de todos os informes. Máis incentivos fiscais, bonificacións e incorporación do dereito de superficie para favorecer o acceso a solo empresarial no seu municipio. A cambio, a Xunta de Galicia dará prioridade aos concellos emprendedores en ordes de axudas que se convocan en réxime de concorrencia competitiva para impulsar o emprego, o emprendemento, o comercio local ou proxectos relacionados coa industria 4.0. En concreto, inclúe un criterio específico no que o baremo de puntuación supoña polo menos o 20% do total. Baixo esta nova modalidade para incentivar o desenvolvemento industrial que acolle a 121 concellos de Galicia, creáronse 529 empresas, estando o 45% domiciliadas na nosa provincia. Por todo o exposto anteriormente, o Partido Popular somete para aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Que o Goberno Municipal leve a cabo as accións necesarias para a adhesión ao selo Concellos Emprendedores e que a alcaldesa ou concelleiro que delegue leven o bo término os acordos. Mais nada. Gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde o BNG consideramos que o problema de carencia de empresas en Betanzos non é un problema de taxas. Vostedes falan de simplificar as cuestións administrativas, de bonificar ata o 95% varios dos impostos. É dicir, as taxas de Betanzos non son tan altas como para que esta cuestión sexa un impedimento para que as empresas escollan o noso concello para aquí asentarse. Por outro lado, falan vostedes de facilidades de acceso ao solo industrial. No Concello de Betanzos hai un polígono que non está completo na súa totalidade, hai numerosísimas parcelas baleiras, hai solo industrial máis que suficiente para todas aquelas empresas que se queiran asentar no noso concello. É dicir, consideramos que esta moción non achega ningún beneficio para o Concello de Betanzos nin para aquelas empresas que se queiran asentar nel. Pensamos que compre ter unha visión global a este respecto, unha visión galega sobre a cuestión do solo industrial, de onde situamos os polígonos industriais e cales son as necesidades que as empresas que se queiran localizar no noso territorio teñen. Por todos estes motivos, imos estar en contra desta moción. Moitas grazas a todas. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, deste equipo de goberno se foron dando pasos en distintas modificacións de ordenanzas fiscais para bonificar a apertura de establecementos no noso municipio, licencias de obra, etc. Tamén manifestamos no pleno do 30 de xullo do ano 2019 que o noso Concello xa aprobara manifestar a adherirse a esta iniciativa concretamente en xaneiro do ano 2018 e manifestábamos nese pleno do pasado mes de xullo do ano 2019 que para completar os devanditos trámites tiñamos que adaptar unha serie de ordenanzas fiscais. Recentemente adaptamos dúas delas, concretamente a tasa pola apertura de establecementos e a tasa por prestacións de servicios urbanísticos, incluindo os epígrafes recollidos nese convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia
a FEGAN, e así se lle comunicou a Xunta e a propia FEGAN. Ben é certo que para completar a adhesión na súa totalidade, faltanos por adaptar o ICIO, o IAE e o IBI, cuestións que iremos facendo de forma paulatinamente e nas distintas modificacións e actualizacións que se leven a cabo. Eso sí, temos que ter en conta que, a pesar de estar de acordo con a moción e que vamos a volver a votala de forma favorable, temos que ter en conta que unha merma nos ingresos municipais ten consecuencias directas nos servicios públicos. Na actualidade estamos levando unha serie de bonificacións importantes, primeiro pola incidencia da pandemia e segundo tamén para favorecer aos comercios esas bonificacións xa existentes, pero os concellos temos que compensar ingresos e gastos, por lo tanto non podemos estar abertos a bonificacións en todo tipo de ordenanzas e en todo tipo de sectores. Pero, insisto, estamos de acordo e iremos modificando e actualizando estos tres impostos que quedan pendentes para, unha vez que así sexa, completar e formalizar todos os pasos que son necesarios para que esta adhesión sea definitiva. Moitas grazas. Nada máis. Grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Penso que, como claramente se expuxo na moción, o obxectivo, aparte de dinamizar aos emprendedores, as empresas, é tamén que o Concello se beneficie das axudas en concorrencia competitiva. Entón, sería importante non só adherirse ao selo de Concellos Emprendedores, sino tamén intentar conseguir as axudas para compensar o que se está dando ás empresas. Entón, claro, é certo que hai que traballar para conseguir esas axudas, pero se somos un concello emprendedor, pois teremos o beneplácito e a prioridade na concorrencia competitiva ás axudas. Lóxicamente, hai que concorrer a esas axudas, senón, pois, non nos podemos beneficiar do selo Concello Emprendedor. Máis nada, gracias. Voceira nacionalista. Nada. Voceiro socialista. Algo que engadir? Sí, simplemente que non se preocupen dende o Partido Popular que nos concorremos, o que si lle pedimos que se preocupen de que nos voten unha axuda nestas concorrencias, porque mire, nesta anualidade a única subvención que recollía estar adheridos a este programa era unha subvención para mellorar os accesos aos polígonos industriais, que a solicitamos, non nos foi concedida, estivemos en reserva por esgotamento do crédito orzamentario, pero estamos a falar de unha subvención de 30 ou 40.000 euros, que se a poñemos na balanza contra o que podemos perder no ICIO, no IBI ou no IAE por recoller este tipo de bonificacións, a conta sale moi favorable para a Xunta de Galicia, para o Concello, desde logo non. Moitas gracias e nada máis que engadir. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Vale, os pregunto outra vez ao grupo do Partido Socialista. Sí, favorable. Ao grupo do Partido Popular. Favorable, lóxicamente. O grupo do BNG. Contrario. Ben, esta moción queda aprobada co voto favorable do Partido Popular, do Partido Socialista e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao punto seguinte. Punto 10, moción do PP para aprobación urxente dunha lei que combata a ocupación ilegal de vivendas. Voceira popular ten a palabra. Voceiro popular ten a palabra. Voceiro popular, por favor, ten o micro silenciado. A ver agora. Agora sí. Perdón.
Gracias, señora alcaldesa. La ocupación ilegal de viviendas, según los últimos datos publicados, ha crecido un 58% en los últimos 5 años, pasando de 7.739 casos denunciados en 2013 a 12.214 en 2018. Solamente entre los meses de enero y junio del 2020 se han registrado 7.450 denuncias, 5% más que en el mismo periodo del año pasado, según datos del Ministerio del Interior. De media, se producen 41 denuncias diarias por ocupaciones ilegales de inmuebles. Los cálculos estiman que hay un mínimo de 87.000 viviendas ocupadas ilegalmente en España, a las que habría que sumar aquellas cuya ocupación no se ha denunciado. Estos datos nos muestran cómo la ocupación ilegal es un problema creciente en nuestro país, que no solamente ataca el derecho a la vivienda y a la propiedad privada, recogidos en la Constitución española, artículos 47 y 33 respectivamente, sino que además altera gravemente la convivencia vecinal y pone en serio riesgo la seguridad e integridad de las personas y bienes. Esta alteración de la convivencia vecinal se produce por la proliferación de bandas organizadas que se dedican a ocupar inmuebles para alquilarlos de forma ilegal a personas o familias en situación de vulnerabilidad o para conseguir del legítimo propietario dinero a cambio de desalojar la vivienda usurpada ilegalmente. En los últimos años se han producido avances legislativos en la lucha contra la ocupación ilegal de viviendas, como ocurrió en el 2018 a través de la Ley 5/2018, que modificó la Ley 1/2000 de enjuiciamiento civil en relación a la ocupación ilegal de viviendas, acortando plazos y agilizando procedimientos. Pero es necesario, a la vista de las cifras anteriormente mencionadas, reforzar el ordenamiento jurídico para que los ocupas no puedan ampararse en ningún vacío legal y proteger y garantizar de manera contundente la propiedad privada. La convivencia y la seguridad jurídica, además de luchar activamente contra las mafias que han hecho de la ocupación ilegal su negocio. Para ello, el Grupo Parlamentario Popular en el Congreso de los Diputados ha presentado una proposición de ley orgánica que, por un lado, refuerza el concepto de domicilio, pero ligado al del legítimo propietario, poseedor o titular de un derecho sobre la cosa inmueble frente a quien ocupa sin título y sin tolerancia del primero. Y, por otro lado, define por primera vez de manera inequívoca qué es la ocupación ilegal. La tenencia o disfrute de cosa inmueble ajena, sin pago de renta o merced, ni razón de derecho, que no se encuentra amparada en la mera libertad o tolerancia del propietario o poseedor real. Esta proposición de ley introduce medidas como la de autoridad pública o de sus agentes podrán desalojar las viviendas ocupadas ilegalmente en un plazo de 12 horas, sin necesidad de esperar meses. Considera nula la inscripción en el padrón municipal cuando la persona inscrita sea un ocupa ilegal, agiliza el proceso penal para juzgar este tipo de delincuencia y regula nuevas penas para quienes fomentan la ocupación ilegal. Y si estas personas son responsables políticos, incluya una inhabilitación de 15 años para el ejercicio de cargo público. Además de esta proposición de ley, refuerza los medios de los que disponen las comunidades de propietarios para convertir la ocupación ilegal y las negativas consecuencias que tiene para la convivencia y la seguridad de los vecinos, que podrán adoptar medidas preventivas tales como tapiar o cerrar puertas o ventanas. Por lo expuesto, presentamos la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, manifestar el firme compromiso del Ayuntamiento de Betanzos con la defensa del derecho a la propiedad privada y la lucha contra la ocupación ilegal de viviendas. Un compromiso que es compatible con el apoyo a la protección a aquellos vecinos y familias que se encuentran en situación de emergencia social, vulnerabilidad o exclusión social por motivo de vivienda. Instar al Gobierno de España a aprobar de manera urgente una ley que garantice el derecho constitucional a la propiedad privada y combata eficazmente la ocupación ilegal de viviendas. Y tercero, apoyar las modificaciones legales y las medidas incluidas en la proposición de ley orgánica contra la ocupación ilegal y para la convivencia vecinal y la protección de la seguridad de las personas o cosas en las comunidades de propietarios, presentada por el Grupo Parlamentario Popular en el Congreso de los Diputados. Nada más, muchas gracias. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa.
A verdade é que o primeiro que chamou a atención ao ler esta moción foi que nin sequera se adapta a ordenanza de utilización do galego polas institucións públicas, mais ben é certo que, visto que non reflicte unha realidade que teña nada a ver coa nosa, é lóxico. Porque, basicamente, o que vostedes nos traen hoxe aquí é unha moción que non ten nada que ver co que estamos vivindo as betanceiras e os betanceiros. Falan vostedes de 87.000 vivendas ocupadas ilegalmente en España. Gustaríame que nos ofrecesen datos, inda que non fosen actuais, de cantas desas vivendas están en Galicia, na Coruña, xa por non dicir no Concello de Betanzos. Falan dun problema crecente, a verdade é que moi pouca noticia temos na sociedade betanceira da inquietude da veciñanza sobre as numerosas vivendas que están ocupadas no noso Concello. Aquí a inquedanza que hai é que a nosa comarca perde habitantes día tras día. No Concello de Betanzos perdemos habitantes ano tras ano. Hai aldeas baleiras en toda a nosa contorna. Se vostede se dá un paseo polo Concello de Betanzos, verá que o que máis abundan son as casas baleiras. Casas ocupadas, poucas. É dicir, estánnos a traer unha moción sobre un universo paralelo que non ten nada a ver coa vida das betanceiras e dos betanceiros e que non ten en conta a nosa realidade. Sabe cal é o noso grande problema? Que, inda que esta frase sone de maneira tremenda, nin os ocupas veñen. Por tanto, non entendemos moi ben a que ven esta moción no Concello de Betanzos. Se non fose por un interese creado por parte das grandes desactivei, non? Sí. E non sei onde quedei, xa me liei, pero volvo. O que dicía, esta moción que non ten nada a ver coa nosa realidade, o que quere é servir de excusa a esas grandes corporacións, a eses bancos que están moi preocupados porque os seus numerosísimos pisos sexan ocupados. Para nada ten que ver cos nosos veciños que con moitísima dificultade chegan a ter unha única vivenda que dificilmente lle vai ser ocupada por ninguén. Moitas grazas, o noso voto vai ser en contra e non teño nada máis que dicir de momento. Grazas, voceira. Voceiro do Grupo Socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, o ordenamento xurídico español recoñece o dereito á propiedade privada no seu artigo 37 da Constitución. En consecuencia, articula un completo mecanismo de protección para este dereito tanto na vía penal como civil ou pola vía administrativa. Nas últimas semanas, a dereita deste país está a intensificar unha campaña de medo na que pretende facer creer á opinión pública que existe un verdadeiro problema de ocupación no noso país, tentando xerar alarma social. O Partido Popular magnifica por intereses políticos un problema a día de hoxe minoritario. Se temos en conta os datos obxectivos publicados polo Instituto Nacional de Estadística en relación ás condenas por estes delitos de ocupación, a realidade do noso país é moi distinta. No ano 2019 dictáronse 238 condenas por delito de violación de morada, artigo 202 do Código Penal, ocupación dunha casa habitada, primeira ou segunda residencia, e 4.687 condenas por delito de usurpación de ben inmoble, artigo 245 do Código Penal, ocupación dunha vivenda baleira, na maioría dos casos vivenda ruinosa ou pertencente aos bancos ou fondofitres. Se analizamos este dato con perspectiva no tempo, decatámonos que estes delitos sufriron un incremento notable durante os gobernos do Partido Popular no Estado. Delito de violación de morada, por un exemplo, no ano 2013, 315, no ano 2017, 327 condenas ao ano. Delito de usurpación de ben inmoble, no 2013, 1.669, no 2017, 6.757 condenas ao ano. Mentras que esta cifra diminúe desde que o Partido Socialista goberna este país. Delito de violación de morada, no 2018, 285, no 2019, 238 condenas ao ano, frente aos 327 do ano 2017. Delito de usurpación de inmoble, no ano 2018, 6.028 delitos, no ano 2019, 4.687 condenas, fronte a 6.757 do ano 2017. En Galicia, a incidencia deste delito é aínda menor.
no ano 2019, este tipo de delitos supuxo únicamente o 0,16% do total das infraccións penais, 129 casos. Na Coruña registráronse 54 ocupacións ilegais, 40 en Pontevedra e 7 en Ourense e Lugo. Isto fai nos chegar a varias conclusións. A primeira é que non existe un problema social coa ocupación de vivenda habitada no noso país, xa sexa a primeira ou segunda residencia. Pola contra, en relación á ocupación de vivenda baleira, e a pesar da baixada de casos no ano 2019, sí que se aprecia no tempo un incremento na ocupación, sen que chegue, por suposto, a ser preocupante. Os motivos obxectivos que justifican este incremento na ocupación producida durante os anos do goberno do Partido Popular, tanto a nivel nacional como a nivel autonómico, son a falta de políticas públicas en materia de vivenda e o recorte de medidas sociais que axuden a familias en risco de exclusión social a facer fronte aos gastos derivados do uso ou da adquisición dunha vivenda. Pola contra, a baixada destes datos dende que o Partido Socialista chegou ao goberno justifícase polo incremento de axudas sociais e de medidas como o ingreso mínimo vital, axudas ao alugueiro ou para facer fronte aos consumos e puxo en marcha este ano unha importante batería de medidas para minimizar o impacto da crise COVID-19 no dereito a vivenda. Así só, en investimentos directos, o Goberno Central destinou 44 millóns de euros a Galicia no capítulo de vivenda durante a pandemia, aos que hai que engadir as medidas específicas do escudo social aprobadas polo Executivo, axudas directas ao alugueiro, moratorias, o pagamento de hipotecas e desafiuzamentos e axudas á vivenda para colectivos vulnerables e ampliou ata o 31 de xaneiro de 2021 mediante un Real Decreto Lei o prazo máximo de suspensión do procedimento de desafiuzamento e dos levantamentos para fogares vulnerables sin alternativa de vivenda. Ademais, o Goberno do Estado desenvolveu unha serie de medidas no ámbito da seguridade cidadá para evitar o fenómeno de ocupación ilegal da vivenda e, a través do Ministerio do Interior, elaborou unha instrucción con protocolos normalizados que permiten agilizar a intervención policial e garantir os dereitos da cidadanía, entendendo que se tratan de casos que xeran unha gran alarma social e que requiren unha resposta policial á altura. En Galicia, preto de 230.000 vivendas, segundo datos do Instituto Galego de Estadística, son a día de 8 vivendas baleiras, e delas, máis do 25% están nas 7 principais cidades, justamente ali onde a demanda de vivendas é máis forte, especialmente para o alugueiro. Faise, pois, preciso desenvolver medidas potentes que pasarán polo impulso prioritario do Parque Público de Vivenda en alugueiro, por acadar unha xestión moito máis eficiente do Parque Público de Vivendas protegidas, co fomento do mantemento e rehabilitación dos edificios, actuando sobre as cidades, aproveitando o parque xa existente e avanzando na innovación en vivenda, implantando modelos que se adecúen ás necesidades da poboación nova e a outros colectivos máis desfavorecidos. Estamos de acordo co primeiro acordo que formulan e presentamos unha emenda á súa moción que, de ser aceptada, votaríamos de forma favorable e que consiste en manter ese primeiro punto, modificar o segundo punto da seguinte forma: instar ao Goberno de España a aprobar como urxencia unha lei que garanta os dereitos constitucionais sobre a propiedade privada e o dereito a unha vivenda digna e adecuada e combate efectivamente a ocupación ilegal de vivendas, e eliminaríase o punto 3 engadindo os seguintes: instar a Xunta de Galicia a que impulse políticas de vivenda que garantan o acceso da cidadanía a unha vivenda digna, combatendo especialmente o uso da vivenda como un ben especulativo e non como un dereito de todas e de todos; instar a Xunta de Galicia a que desenvolva medidas que pasen polo impulso prioritario do Parque Público de Vivenda en aluguer, por acadar unha xestión moito máis eficiente do Parque Público de Vivendas protegidas, implantando modelos que se adecúen ás necesidades da poboación nova e outros colectivos, e instar a Xunta de Galicia á mobilización dun gran parque de vivenda desocupada. Nesta primeira intervención, nada máis que engadir. Grazas. Voceiro popular ten a palabra. A ver. Opa. Perdón. A ver. Agora sí. ¿Se me oye? Sí. Vale, vale. En Betanzos, como que non hai gente que están ocupados? Como que non? En Vila de Suso hai un señor ou unha señora que ten ocupada a casa. Non sei como decís con tanto tal que non hai gente ocupada, que hai casas tan baleiras. As casas tan baleiras porque a xente non ten cartos para bañalas.
Vale, e por iso perden a propiedade privada. E che vou falar en galego a todos xa. Perden a propiedade privada. É que é verdad, joder. A ver se me entendes. Meu abuelo, o teu abuelo, os demais abuelos traballaron toda a vida para ter unha casiña. E se podían ter outra, entendes? Millor para eles, que tuveron aforrando toda a vida. E agora ven un tío de fora e lle ocupa, verdad? Eso si está pajada. E se están pajando ao banco, siguen pajando ao banco para quitarlle o outro de fora, non? Mira, os datos están moi ben, pero os datos, todos esos que diron, subiron un 30% no 2020, son datos do 2019, entendes? Na Coruña aumentou un 30%. Yo, de verdad que non entiendo, o sea, que resulta que nos dan un meeting aquí de que el gobierno central hizo maravillas y que hai que ir ahora en contra de la Xunta. Quien ocupa viviendas y quien fomenta la ocupación de viviendas son los socios del gobierno central, que lo hemos oído todos en la televisión, oír hablar. Lo hemos dicho, venga, ocupar viviendas, ocupar, no sé. Oye, vamos a ver. A propiedade privada, aquí sí que nos vai a vida neso, non en manifestacións de outra maneira. Nos vai a vida nas nosas cousas, que son nosas, non son de outros. Son nosas. Entón, se non estades de acordo, non nos votedes. Pero dá igual, a propiedade privada vai seguir sendo privada. E se non, pois vai ter que ser de outra maneira, pero vai ser privada igual. Entón, se non queredes aportar, pois non aportedes. Pero as cousas son de cada un, non de outros que veñen de fora e non pagan. Entendes? Eso sempre foi así. Nada máis, moitas gracias. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Perdón. Obviamente, señor voceiro popular, meu avó traballou toda a súa vida para ter unha vivenda. Sabe vostede que lle doería profundamente ao meu avó se tivese algo de conciencia? Ver como os seus netos son incapaces de acceder a unha vivenda. De ningún tipo. Vostede está nos traendo unha moción que teñen a ver con outras realidades. Sí, é certo, vale, todos coñecemos que hai un caso dunha vivenda ocupada en Vila de Suso. Por unha vivenda ocupada en Vila de Suso, imos instar ao goberno español a que modifique todo un aparello legal. É dicir, non é unha problemática, a problemática real da sociedade galega non é que haxa propiedades ocupadas, é que a xente non ten acceso a esas propiedades porque vivimos na precariedade absoluta, porque a pesar de termos un traballo, seguimos a ter unhos salarios totalmente indignos que fan que son unha minoría de privilexiadas podamos acceder a unha vivenda en propiedade hipotecándonos toda a nosa vida. É dicir, non falseen vostedes a realidade, non creen medo e, por favor, non creen un problema onde hoxe por hoxe non existen. Non teño máis que engadir. Moitas grazas a todas pola súa atención. Moitas grazas, voceira. Voceiro socialista ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Evidentemente que a propiedade privada é propiedade privada, así está recollido na Constitución española. Iba a ser máis extenso nesta segunda intervención, pero a verdade é que só vou a dicir dúas cousas. Non sabía que a extrema dereita tiña representación neste concello, porque a verdade é que dúas frases que recollí da manifestación do voceiro do Partido Popular, a verdade que deixáronme descolocado e, sobre todo, decepcionado. Unha das súas manifestacións foi a propiedade privada é privada, e se non é así, vai a ter que ser de outra maneira. A outra frase foi: as cousas non son de outros que veñen de fora e non pagan. Para meu entender, dúas manifestacións totalmente xenófogas e fora de todo lugar. A verdade é que totalmente decepcionado de escoitar nunha sesión plenaria do Concello de Betanzos, no que dende diferencias moi distantes con distintos grupos políticos nunca se habían escoitado semellantes afirmacións. Nada máis, señora alcaldesa, e como non foron aceptadas as nosas emendas, imos a votar
de forma contraria. Por certo, este voceiro en ningún momento atacou a Xunta de Galicia nesta intervención. O único que fixo foi propoñer unhas emendas para instar a Xunta de Galicia a que asumise certas competencias en materia de vivenda, que son competencias plenas, pero en ningún momento lle botei a culpa de nada. Nada máis, señora alcaldesa, e moitas gracias. Reiterar que o voto do Grupo Socialista vai a ser negativo. Grazas, voceiro. Señor secretario, que se someta a votación este punto. Bueno, pois facemos como fixemos anteriormente e preguntamos ao grupo do Partido Socialista no sentido do voto. En contra. O grupo do Partido Popular a favor, ainda que non se lle escoitou limpe os labios, e o grupo do BNG en contra. Vale, perfecto. Moitas gracias. Ben, pois este punto queda rexeitado co voto favorable do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. E chegamos ao punto 11, rogos e preguntas. Grazas. Primeiro, lemos as respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre os datos da pandemia do COVID-19. Esta pregunta, se recordan todas e todos, foi respondida pola alcaldía nesa sesión ordinaria do setembro. Respecto á terraza no Alfolí, a competencia desa estrada na que está instalada a devandita terraza no Ministerio de Fomento, sobre as medidas de seguridade na Escola de Folclore e no Conservatorio, as medidas de seguridade fronte á pandemia do COVID-19 no Conservatorio Municipal e na Escola de Folclore son as recollidas no plan de contingencia contra o COVID-19 elaborado pola empresa de prevención e todas as medidas en vixencia dictadas polas administracións competentes. Sobre a rúa Imprenta Villuendas, os danos existentes nesa rúa están causados por filtracións de augas que se están a tratar de identificar para arranxar a problemática existente. Respecto a posibles carreiras de vehículos en Rosalía de Castro, o Concello instalou pasos elevados e habilitou esa rúa como zona 30. Ademais, a Policía Local realiza as actuacións pertinentes que deron como froito a tramitación de diversas denuncias. Respostas ás preguntas do Partido Popular sobre o plan de mobilidade. No momento que a contratación do dito plan estea finalizada, convocaránse as comisións oportunas e necesarias. Respecto á pasarela do Parque do Pasatempo, o asunto da pasarela de acceso ao pasatempo abordarase cando se abra o parque logo da súa rehabilitación. Grazas, voceiro. Agora ten a palabra para os seus rogos e preguntas a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, primeira pregunta. A pasada semana fixéronse públicas 7 novas sentenzas de indefinición de traballadoras laborais temporais deste Concello que se viron obrigados a acudir aos tribunais para defender os seus postos de traballo despois de que o Goberno decidise aprobar unha nova RPT, na que non aparecían as prazas de todo o persoal laboral temporal, máis do 60% do persoal do Concello. Tendo en conta que a RPT foi aprobada de forma provisional, pero faltaría que volvera ao pleno para a súa aprobación definitiva despois de que a CIGA e traballadoras e traballadores presentasen alegacións que tería que resolver o pleno. Pensa o Goberno modificar a proposta de RPT para incluir estas prazas que xa son indefinidas por sentenza judicial? Pensa negociar as modificacións da súa proposta de RPT cos representantes dos traballadores e traballadoras? Por que o Concello de Betanzos adoptou posturas diferentes opoñéndose ou non na causa pola indefinición segundo o traballador de que se trata? É consciente o concelleiro e persoal que oporse nunha causa en contra dunha traballadora ou varias traballadoras vinculadas a unha central sindical concreta e non facelo en ningunha outra pode ser considerado un intento de represión sindical? Quen vai asumir as responsabilidades sobre esta actuación? Seguinte pregunta. Nas semanas pasadas, a familia de Dona Olimpia López Golpe trasladounos a súa inquedanza polo descoñecemento do lugar en que se atopan os fondos bibliográficos que esta cedeu á Biblioteca Municipal logo da súa morte. Estes fondos, consistentes en varios miles de volumes de gran valor económico, cultural e histórico, non aparecen á disposición do público nas instalacións da biblioteca. Onde están estes volumes? Por que non foron debidamente catalogados e expostos na biblioteca como era a intención da afinada cando os cedeu? Terceira.
En setembro de 2019, o Goberno local anunciou que estaba a negociar a implantación dunha liña de bus directa aos campus galegos desde Betanzos. Mentres outras liñas de bus se materializaron de maneira totalmente gratuita, nada sabemos deste servizo de grande importancia para aquel alumnado que decidiu non alugar vivendas nas cidades universitarias por medo a un novo confinamento e que se despraza a diario aos campus da Coruña, Ferrol, Compostela ou Lugo. Que foi daquelas negociacións coa empresa concesionaria? Vaise materializar en algún momento este servizo tan necesario para a mocidade betanceira ou vai quedar noutro anuncio máis que non chega ao porto? 4. Unha das recomendacións para tallar a transmisibilidade do coronavirus é guardar unha distancia de seguridade de 1,5 metro e 2 metros segundo os entornos. As recomendacións das autoridades sanitarias foron primar os espazos abertos ao aire libre para garantir as maiores cotas de ventilacións posíveis. Porén, o Goberno local optou por privarnos de máis de 2.100 metros cadrados de espazos peonís en pleno centro, aptos para acudir coas crianzas diante do peche dos parques infantís a carón do Mandeo ou ordenar a conversión do Paseo das Monxas en estacionamento. A excusa foi compensar pola ampliación das plazas, mais, comprobado, tan só se perderon nesta zona 4 plazas de estacionamento na Rúa dos Ángeles e 3 máis na Cruz Verde. Unha variación que non xustifica a perda de semellante superficie peonil. Unha decisión que, ademais, ven sumarse a perda de espazos peonís durante os fins de semana na principal praza da cidade para convertela en estacionamento de motocicletas, sacrificando cando menos 800 metros cadrados de campo ou a renuncia a garantir os supostos usos peonís das prazas e rúas do casco histórico que, sobre o papel, teñen tal condición. Por que motivo semellante renuncia nunha cidade que ten unha carencia estrutural de zonas verdes e libres, como destaca recorrentemente os sucesivos borradores do Plan Xeral? Consideran que así se pode garantir lecer responsable ao aire libre nestas circunstancias sanitarias? Non lembran acaso que Francesco Tonucci deu unhas declaracións á prensa cando visitou Betanzos horrorizado da prioridade absoluta de coches na Praza do Campo por diante de persoas e, sobre todo, de crianzas? E quinta e última. A pesar dos anuncios recorrentes do Goberno local, o monumento industrial popularmente coñecido como Fábrica da Luz da Ponte Nova continúa o seu progresivo e alarmante proceso de ruína acelerada. Malia que a alcaldesa empeñou a súa palabra en abril do ano pasado de que non ia tolerar que a situación continue igual, o certo é que tiña razón, non segue igual, segue peor. Dos acordos adoptados pola corporación encamiñados a salvar este monumento patrimonial de todas as betanceiras e as galegas non se coñece un que se cumprira por parte da alcaldesa do seu equipo de goberno. Que pensan facer ao respecto? Que prazos barallan para evitar a desaparición definitiva do inmoble? Moitas grazas. Grazas. Voceira do Partido Popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Número 1. Ao longo de todo este mes foron moitas as queixas trasladadas a este grupo por parte de diferentes colectivos veciñais en relación ao estado no que se atopan os semáforos dunha gran parte do núcleo urbano, xa que se atopan sen funcionar. Especialmente o que está ubicado na intersección da Estrada de Castela con Rosalía de Castro e Bellavista, xa que se trata dun punto con gran afluencia de escolares. Rogamos ao Executivo Municipal que a maior brevidade revise e subsane as deficiencias que presentan unha gran parte de semáforos dentro do entramado urbano. Segundo, residentes e usuarios da Rúa Castelao veñen de amosarnos o seu malestar respecto á situación na que se atopan debido á falta de iluminación en dita vía. Trasládannos que xa en varias ocasións comunicaron a situación ao Concello sen que ata o momento nada se fixera. Rogamos ao Goberno Municipal a que solucione o antes posible esta situación e rehabilite de novo a iluminación na devandita vía. Recentemente, veciños da Rúa Pintor Seijo Rubio veñen de expresarnos o seu malestar en relación á falta de puntos de recollida de lixo dende o comenzo da obra que ali se está a realizar. Comunícanos que a falta de contenedor naquela zona está provocando a acumulación de residuos no resto de puntos, quedando a maioría de veces a basura depositada na rúa. Dende o colectivo veciñal da zona manifestan que esta deficiencia foi trasladada ao Goberno Municipal, pero que ata o día de hoxe este problema non foi solucionado a pesar de que lles dixeran que se iba a resolver. Rogamos ao Executivo Municipal que a maior brevidade realice as xestións necesarias para habilitar de forma temporal máis puntos de recollida de residuos nesta zona, así como que leve a cabo unha revisión dos contenedores soterrados na Rúa Rosalía de Castro, xa que a maioría das veces atópanse saturados, como acabo de decir. Carto, a semana pasada, usuarios e veciños de Infesta manifestaron as súas queixas polo estado do firme na entrada do vial de acceso á estación. As deficiencias que presenta este acceso son bastante claras.
Rogamos ao Goberno Municipal a que leve a cabo as accións necesarias para correxir esta situación e levar a cabo a reparación do firme nestas zonas. Quinto e último, rogamos ao secretario municipal que realice un informe de cales son as competencias en materia de abastecemento e saneamento, tendo en conta a Lei de Bases de Réximen Local, así como o ROF. Nada máis que engadir e moitas gracias. Ben, pois moitísimas grazas a todas e a todos e sin máis asuntos que tratar levantamos a sesión. Boas noites.